Ola, que tal? Hoxe traio-vos un produto moi especial. Facemos un redoble de burbullas. Estás preparados? ¡Tarán! Os Xiaomi Smart Shoes. En verdade son de milla, pero a xente chamalles así. Sí, tenis de Xiaomi. Son as zapatillas de running. Son zapatillas normais, son de tela. Pero o que realmente importa destas zapatillas é que traen un chip cuantificador. Que función realiza este chip? Pois este chip colócase dentro do zapato e fai o mesmo que unha pulsera cuantificadora, é dicir, contar os pasos. Custáronme, grazas a un cupón de AliExpress que fun capaz de coller, conseguinas por 38 euros. É dicir, son zapatillas aparentemente ben construídas, que ademais teñen o tema do chip para cuantificar. Por 38 euros eu penso que está ben. Unhas zapatillas de outra marca calquera de running pois basta 60 euros como mínimo, vamos. Así que por min foi unha boa compra. E aquí ensínanos un humo gráficamente onde se coloca o chip, que hai que quitarlle onde se pon a pila e que hai que colocalo baixo a plantilla. Así que o que facemos é sacar o chip. Nada, é algo pequeniño. Trae unha xunta tórica, iso quere dicir que é resistente tranquilamente a auga. Vamos, entra. Vale. Agora quitamos nada, todo de aquí. A ver si vai no... As plantillas son bastante acolchadas. E aquí dentro, se vos fixades, está o sitio para meter o chip. Trae isto. Isto colocámoslo aquí. E quedaría tal que así. Vale, a app coa que temos que sincronizar as zapatillas é a de Mi Fit. A app de todas as pulseras cuantificadoras e tal de Xiaomi. Damos ya a vincular dispositivo, zapatillas inteligentes. E damos ya a Amazfit Chip 2. Ahora buscará o sensor. Agora que nos pide que exitemos o sensor. Pois exitamos a zapatilla. Aí se pon vinculado con éxito. Eu coloquei o chip e despois configureino, pero bueno, iso da igual. Xa estaría colocado, tal. En que zapatito dá? En el... Coloqueino no dereito. Siguiente. Ahora mándanos que nos poñamos de pé coas zapatillas. Están disponibles, creo que en 4 cores ou algo así: azul, negras, estas grises en cian. E outra variante en blanca con tonos rosas. Damos a calibrar. Calibrado con éxito. Nada, aquí ponos que podemos facer con ela, que é medir a distancia. E xa está. É dicir que son bastante cómodas, son acolchadas moito no talón. Quedan bastante asustadas, é dicir, eu collo unha 43, a talla que uso 43, o dedo teño aquí, ou sexa que de tallaxe andan como as de aquí, a pesar de que veñen de China. Nada, a iso que se axusta bastante aquí, xa non necesito, a verdade, nin atar os cordóns, se vos digo a verdade. Van de postureo. Así que nada, se vos gustou estas zapatillas inteligentes de Midian, dadelle un like ao vídeo e veña, mirámonos no seguinte. Chao.